O sábado pola mañá, a carón do mediodía, subimos a buscar as bestas ao peche do castelo. Caminando! Vamos, correde! Os cabalos veñen en agrupados en distintas mandas de 30, 40. Entre elas van alborozados os veciños, amigos e visitantes. Entón, isto é un vínculo sagrado entre homes e bestas e familias de Saucedo. Van moi lentos, diante. Van moi lentos, diante. Aí, chicos, aí non está ben. Pégate a un lado, sí. Sí, pero si no encontramos nada a subir. Cando os cabalos chegan ao pobo, aí é onde realmente a rapa como tal vai a dar comenzo. As vellas se sentan nas sillas e os vellos arrímanse á vara para contar cantas bestas trouxeron os mozos este ano. Vamos. Pero que esta non é. Vamos. Gústame moito o ambiente da aldea, gústame moitísimo ver a xente que non vexo desde hai un ano. Quizáis esa sensación de estar a gusto coa miña xente, máis o monte é o que máis me gusta da Rapa. O que traballa a xente de Sabucedo, sábenos de Sabucedo, porque é todo o ano é andar con bestas. Muy bien, un pouco máis e ya está. A xente de Sabucedo fala de bestas e colabora sempre. Sempre foi así.